Estamos aquí para exigirle a la Xunta que haga su trabajo y vele por los intereses de todos los gallegos y gallegas y no solo por los intereses de una empresa privada que pretende instalarse en nuestro territorio y obligarnos a vivir peor. Entonces, pues este es un acto simbólico para intentar que nos escuchen, que hablen con nosotros, que intenten entender los motivos por los cuales estamos en contra de este tipo de industria y también desde aquí queremos agradecer a todos los grupos vecinales y a todos los grupos y asociaciones que nos están apoyando para entre todos dar a conocer esta problemática y exigir que se cumplan nuestros derechos y que la Xunta definitivamente abandone la idea de instalar en nuestro territorio una industria altamente contaminante. O que necesitamos é presión social para que a Xunta se entere que a cidadanía galega, que a cidadanía sobre a que goberna, estamos en contra. E non só hai que escoitar nin a técnicos da Xunta nin a empresa, porque parece que a Xunta só ten interlocución coa empresa, hai que escoitar a cidadanía, vale, que é a que che pon aí. Por lo tanto, un respeto a toda a xente, as 23.000 alegacións, que é un número histórico, as 20.000 persoas que saliron en Palas, aos 300 barcos que saíron na ría da Arousa e a toda a xente que está hoxe rodeando a Xunta para simbólicamente impedir que dai sala ningunha soa declaración ambiental positiva cara a este proxecto. Por desgracia, a pesar de haber intentado el diálogo con la administración, tenemos que afirmar taxativamente que solo hemos observado que impulsan estos proyectos y los publicitan, que es lo que es peor. O sea, están situados del lado contrario a la mayoría social de la gente. Y eso es lo que nos preocupa, que ni siquiera se sienten a dialogar. Pois aquí estamos justamente defendendo que non se instale esta planta de Altri, tamén defendendo porque isto significa a ruína para o noso sector productivo, a ruína para a nosa xente. Canto ben investir 250 millóns de euros en toda esta comarca extensísima da Ulloa, canto faría en que en toda esta zona puidese haber un apoio aos sectores productivos, un apoio realmente a quen o precisa. Así que solicitamos que se paralice este proxecto, solicitamos que este investimento vaya realmente a xerar traballo e vaya realmente a manter o noso ecosistema natural. Preguntaba agora, dicíanos a organización que hai en torno a 30.000 persoas, unha vez máis, igual que xa aconteceu en Palas, creo que hai máis que unha proba evidente de que hai unha maioría social en Galiza que se opón á construción desa megacelulosa que proxectan Altri e o Partido Popular na comarca da Ulloa, unha auténtica bomba ambiental no corazón de Galiza, dicímolo moito desde o BNG por tres razóns, fundamentalmente porque de construirse esa fábrica de celulosa en Palas de Rei suporía un golpe mortal para un sector agrogandeiro nunha comarca como é toda a Ulloa, tremendamente productivo para toda a denominación de orixe Arzúa Ulloa, que sabédelo perfectamente a segunda de maior produción de todo o Estado. Simplemente nos concellos que pertencen á provincia de Lugo falamos de máis de 500 explotacións agrogandeiras que se verían nefastamente perxudicadas por esa planta. En segundo lugar, porque suporía un atentado ambiental contra un dos recursos e dos bens máis preciados que temos, como é a auga, tanto no río Aulla como na ría da Arousa. E quero determe moi especialmente nesa ría da Arousa, que é un ecosistema tan rico, pero tamén tan frágil, do que comen máis de 4.000 familias de maneira directa, que produce máis do 70% do mexillón do noso país. E en terceiro lugar, a fábrica que proxectan o Partido Popular e Altri no Concello de Palas de Rei supón o peor modelo industrial, ese modelo depredador e colonial que o único que quere é instalar unha fábrica contaminante no noso país que non queren en Portugal e que suporía ademais única e exclusivamente a produción de 400.000 toneladas de pasta soluble para exportar a outros lugares, deixándolle as galegas e os galegos destruído o medio, o territorio, a auga e todo o tecido económico e productivo do noso país.